Aí está. Sorbito. Bueno, pois, benvindo a todos, boas tardes. Estamos hoxe aquí para escoitar e falar a Brais e a Pablo. Ambos son socios, membros de GEPUL, ex-directivos. Brais acaba de contarme que desde 2005 está en GEPUL. Casi nacín eu por aí. Ainda non estaba na facultad, creo. No, antes de ir á facultad, sí. E Pablo tamén desde 2012 levan unha chea de anos cacharreando en GEPUL e veñen un pouco a contarnos aquí sobre a experiencia que tiveron, ¿no? A sair da facultade, que te atopas fora no mundo laboral, as diferentes saídas que hai e como conectar eso co que facemos en GEPUL, non? Co software libre. Así que tampouco vou falar moito porque tendo a estes dous cracks no escenario, pois deixalos falar. Gracias, Jorge. Non sei se veis as slides o mellor. Maravilloso. Ben. Bueno, pues nada, pois eso, a verdade é que nos levamos dando esta charla xa uns cuantos anos, desde que nos fomos á facultade, un pouco a idea era contar, no, as cousas que aprendimos ou un pouco que nos molaría que nos houberan contado no seu momento cando deixamos a facultade, porque ao final levamos, bueno, uns anos, a verdade que temos unha experiencia bastante diferentes, logo contámonos un pouco. Entón, un pouco era compartir eso con vos. Eso. En calquer momento tamén nos podedes parar e calquer cousa, vale? Aí se hai calquera historia que queirades comentar, non se trata isto de simplemente dar unha chapa así nos unidireccional e se hai calquera historia, adiante, vale? Como non, estamos no evento de GEPUL, vamos a empezar por unha cousa que igual algúns xa sabedes, non? Que é o software libre, logo. Alguna idea? Unha cousa que sepáis que identifica o software libre? Que tens acceso a él. En parte sí. Sí. En parte sí. Sí. Que máis? Algúnha outra idea por aí así? Animade, vos que non mordemos. Bueno. Nin vos suspendemos, nin nada deso, vale? Vai, se non vamos nós. Non. Va. Pois o software libre é un software que ten unha serie de libertades, vale? E se empezamos por a libertade número 0, que era como dicías ti, non? Bueno, que se pode usar libremente, non? Sí, podes usar para o que queiras o software libre. Vale, esa é a primeira libertad, que ten que cumprir todo aquel software. Segunda parte é que tamén podes ver o código, ¿no? Podes ver o propio código que hai detrás, non só utilizalo para o que sea, e tamén podes modificar. Podes contribuir a él ou cambiar cousas, etc. E logo temos outra que nos pode resultar curioso, non? Sobre todo a xente igual que non están acostumbrados ao software libre, non? É que podes distribuir copias, vale? Podes piratear, o software podes piratear, vale? É libre, distribuye esas copias sin problema ningún, vale? Se algo che gusta, o mellor é compartilo, non? Con os teus familiares e amigos. Non só as copias, sino tamén esas modificacións que te fixaches sobre o código, podes compartir. Que melloras un código e compartes ese código para que outra xente pues, o poda utilizar, poda cambiar, etc. No, a idea é un pouco o traballo colaborativo, ¿no? Que entre todos podamos contribuir a un software que sea pues, común, ¿no? De alguna forma. Efectivamente, aí é o rollo colectivo, non? Que fai potente o software libre. Vale. E todo isto, en que se traduce así máis formalmente, non? Máis en papel? Pois nunha serie de licencias que hai, vale? E non queremos darvos moita chapa, pero simplemente contarvos así moi por encima que 3 grupos de licencias hai no software libre, vale? E temos aquí esta primeira, hai que pon copyleft, non? Copyright igual sí que vos sona esa palabra, vale? Copyleft é unha cousa un pouco rara, vale? Que ti, como se tes un software que liberas con unha licencia que ten copyleft, se alguén fai algunha obra derivada do teu, o que ten que facer é liberalo coa mesma licencia, vale? É dicir, é como se fora vírico, non? Un virus. De feito, conocense como licencias víricas, vale? Aí hai un par delas que temos destacadas, non? GPL e AGPL, pero hai máis dese estilo, non? Entón, eso é un do tipo de licencias, vale? Que teñen esa restricción, vale? Ou restricción ou garantía de que ti tes un software e ese software vai seguir sendo libre sempre de por vida, non? Logo, en contrapartida,
temos as permisivas, non? Estas de aquí abaixo, as que non teñen copyleft, vale? Que isto é algo así como ti fas con el o que che dé a gana, non? E aquí, se tes algo liberado con estas licencias, pode facer calquera con el o que lle dé a gana. Incluso utilizalo en software privativo, por exemplo. Si tú utilizas unha librería copyleft nun software privativo, obligache a que ese software privativo se libere tamén. Cando tú utilizas unha permisiva, permíteche pues, poder utilizar unha ferramenta software libre dentro dun software privativo e non obligarte a liberarlo. Hai De un feito, a exemplo. maioría das librerías acaban Sí. sendo permisivas por eso mismo, ¿no? Para que... Seguramente se traballáis con cousas, seguramente o 90% das librerías software libre que utilicéis no vosso día a día, traballáis con React ou traballáis con frameworks ou cosas así, suelen ser MITs ou Apaches habitualmente. Sí, están bastante de modas en iso, en las bibliotecas. E logo, iso, por exemplo, pode redundar en algo así como que o que fixo Apple, vale? Apple fixo un sistema operativo a raíz de un software que tiña unha licencia BSD, vale? Non sei se vos sona os FreeBSD. Sonamos, vale, pois eso había non era FreeBSD tal cual, pero era outro sistema operativo así, os de Apple fixeron o seu macOS hai 20 anos derivado de eso, vale? É software cerrado, non? E logo temos unha cousa aí intermedia, non? Non todo é blanco, nin todo é negro, hai grises polo medio, vale? E esos son os copyleft suave. E iso é algo parecido ao copyleft, pero non é tan restrictivo. Deixa que ti, si lle agregas algo a ese software original, ese algo que ti agregas podelo liberar como queiras, pero esa parte que é tal cual o que deriva do original, tens que manter esa licencia, vale? Entón, pues, un camiño no medio. Pero se queres manter o software no seu estado na licencia actual, pues mantelo. E o teu, pues faz o que queras. Entonces, por que nos pensamos, eu creo que en xeral no pensamos que é mellor que o privativo, o software libre, bueno, por moitas razóns, non? Algún deles, pues, porque ao final axuda a mellorar un pouco o código, no? Ten máis seguridade, porque ao final calquera podría ter máis seguridade, no? Porque calquera pode auditar o código, podes comprobar se as cousas están ben ou están mal, se hai bugs, se hai portas traseiras, etcétera, no? Incluso solucionalos, non? Vale, hai xente que se dedica a buscar bugs en sitios e solucionalos, cobrar por eso, vale? E incluso é habitual que moitas empresas tecnolóxicas que teñen produtos cerrados comparten produto que é software libre, non? Teñen unha ferramenta que é libre, pois o caso de Facebook con React, que é o que uso en frontend, é o que me acabo de acordar, non? Facebook utiliza React nos seus produtos, e React é software libre, hai moita xente que contribuye a React, que é unha ferramenta máis, e hai moita xente, eu utilizo React para programar o meu software, e moita xente. E iso beneficianse eles e beneficiamos todos, non? Vale? Entón, eso está moi ben. Vale, logo outra cousa que temos é que temos unha independencia tecnolóxica con isto, non? Porque ti cando tes un software que é privativo, que é de unha empresa ou dunha persona ou que seña, que pasa se esa empresa se vai ao tacho ou dice isto xa non me interesa, paso del e tal? Se é privativo, pois ese proxecto, ese software morre aí, non? Entonces, estamos fastidiados, non? Sí, Que conocías? incluso para que o uses, non? Eu, por exemplo, recordo que tiña prima de miña moza, tiñan pues, unha tenda familiar, mítica tienda de zapatos de pequenos, ¿no? Entonces un día pues decidían que querían facer venta online, ¿no? Entonces para facer venta online, aparte tiñan que ter un sistema para xestionar, teñen un sistema na tienda para xestionar os stocks, as cousas que venden, todas estas cousas, entonces querían integrar pues un PrestaShop ou algo así para poder vender online. Que pasa? Que esa ferramenta que tiñan non era libre. Entonces, para poder conectarse con outra cousa, a única opción que lles quedaba era comprar esa ferramenta, a versión online que tiñan, para poder integrar eso. Entonces, al final, dependían totalmente de eso, ¿no? La única solución, si querían montar tienda online, era irse con eles. Estabas totalmente atado. E iso non mola, non? Mola ter libertad, non? Se non estaríamos aquí, non? Vale. E logo, outra cousa que boa que ten, que xa mencionamos así entre comillas antes ao principio, é que a propiedade é colectiva, vale? A propiedade do software, pois é digamos, colectiva, máis ou menos, non? E desto temos un exemplo. Non sei se vos sona Nextcloud. Alguén? Sona vos, non? Pero Microsoft 365 sí, non? Vale. Bueno, tamén vos sona Dropbox, igual, sí, as ferramentas de Google Docs e todo eso, vale. Pois hai unha alternativa libre a esas ferramentas que se chaman Nextcloud, que tiñan, bueno, sigo entendo, non? Teñen para compartir ficheiros, para compartir calendario, para compartir, bueno, un montón de ferramentas dese estilo, non? Na nube, crear a túa propia nube privada.
Vale, e eso era fixo un fulano e ao final eso había unha empresa aí detrás, non? Entón, que pasou chegado a un punto? Pois non sei se meteran inversores aí e tiñan uns intereses e mandaban facer a deriva dese software dunha forma determinada, coa que pois o original o fundador original dese proxecto non estaba moi de acordo. Entón, ao final, que pasou? Entre ele e outros cabreados colleron e marcháronse. Marcháronse e como o software é libre, o podes usar para o que queiras, podes facer as tuas copias, podes modificalo como che dé gana, colleron, fixeron un fork, que se conoce como un fork, e ese proxecto era un novo proxecto, vale? E non é só así, que senón tamén fixeron un fork da empresa, non? Crearon outra empresa aí, e de feito hoxe valles mellor que a empresa Sí, anterior, antes vale? chamábase un cloud, como mellor tamén vos sona, está en Cloud. Siguen existindo as dúas, unha é do fundador que se marchou e a outra é pois dos que quedaban tanto. Entón, pois, bueno, esas cousas pasan. Logo non ten restriccións de uso, non? Claro, Podes sí, usar po que queiras, como comentabais antes. obviamente. Isto hai un contraexemplo, non? Hai, a veces hai software que nos parece igual que software libre, pero non é, vale? Hai algunha licencia que había por aí que ti podes usar este software para o que queiras, pero solo para facelo ben, vale? Pero non, co software libre podes facelo mal tamén. Non é libre. Eso non é, eso, Non efectivamente. deixa de ser mal. Bueno, ao final tamén xenera máis competencia, ¿no? Porque ao final permite que haya máis empresas traballando sobre o mismo software e permite que as empresas compitan entre sí. E bueno, eso axuda pues, a mellorar moitas cousas, a calidad, que haya máis innovación, que non nos centremos en reinventar constantemente o mesmo, ¿no? É, por exemplo, bastante típico, ¿no? A administración pública que fai software, pues, sei, nos concellos ou nas universidades, ¿no? Faz un software de xestión e o mismo software de xestión aquí, en Vigo, en Santiago, en 40.000 sitios, ¿no? E o que fan ao final acaban contratando unha empresa que construye ese software de xestión aquí, contratan outra empresa que construye en Vigo, contratan outra empresa que construye en Santiago, ¿no? Entón estamos gastando unha de cartas criminal cando realmente podríamos traballar entre todos, facer un software e reutilizado, ¿no? E que sexa libre, que calqueira se poida unir e colaborar traballando neso. Pero ao final favorece non estar constantemente reinventando a roda. Ou pagar patentes, en vez de gastar os cartos en patentes ou en licencias de algo, pois collese, baseas todo a túa innovación en software libre e aforras esos cartos e podes pagar a unha persona investigadora, que é mellor, non? É máis beneficioso. Sí, relacionado con eso hai unha iniciativa que se chama Public Money Public Code, que a idea é un pouco esa, ¿no? que fomentar que as administracións e intentar traballar para que as administracións fagan software libre, ¿no? Ou que o software que les contraten, porque normalmente a administración pública contrata un montón de software e desarrolla un montón de cousas, pois que eso sea liberado, ¿no? Que o que pagamos entre todos con diñeiro público sea tamén xenere un código público, ¿no? Al final é beneficio, vale, para todos. Se nada, pues, a universidade aquí investe cartos en algo, pois queda para todos ao final. E logo tamén xenera modelos de negocio un pouco diferentes nas empresas, ¿no? Pois ao final tamén falábamos de non reinventar o mesmo, generar modelos de negocio alrededor do soporte, ¿no? Porque, por exemplo, pensáis en WordPress, igual vos na WordPress, ¿no? WordPress ten unha empresa detrás que se chama Automatic. A WordPress é un software, ¿no? Ao final ofrecen un software, eles ofrecen como servicio, pues, tú podes registrarte, é gratis, e podes, a partir de certas cousas, podes pagar, e tenéis unha suscripción online, ¿no? O modelo de negocio de WordPress. Pero alrededor de WordPress hai un montón de empresas que montan negocio, ¿no? Hai xente que che dá soporte a WordPress, hai xente que colle os WordPress, como WordPress é software libre, adapta o personaliza ou cambia cousas, ¿no? Entón hai empresas que se dedican única e exclusivamente a adaptar WordPress pues, para pequenas empresas, para universidades, para quen sea. Entón, alrededor dun produto que fixo unha empresa, surxiron un montón de negocios, ¿no? Diferentes, e ao final isto tamén te axuda que sexa libre, por exemplo, o caso de WordPress axuda un montón a súa distribución, porque ao final calquera podía montar un WordPress na súa casa, entón ao final iso non deixa de ser publicidade, ¿no? Tú tes o teu propio blog, acabas montando un WordPress, cando teñas familiar que ten unha empresa, vas a dicir, oye, usa WordPress, non, a mellor a empresa xa non o monta solo, paga ya alguén para que o monte. Pois ao final xenera outros negocios. Esa é un pouco a idea. Justo integracións tamén, por exemplo, ¿no? Con WordPress é o exemplo perfecto, pero hai un montón de esos, hai RPs como Odoo, hai PrestaShop, por exemplo, para montar tiendas online, hai un montón de alternativas así. Hai un detalle tamén, vale? Que non todo o que igual a priori nos pode parecer software libre, pois é software libre, non? Como ben se dice aí, vale? Hai casos que poden ser libres ou non? Son vos algún caso igual que os pode parecer libre, e que en realidad igual non é, ou igual non o sabedes, ou tedes dudas, ou isto é libre e tal. Ves así unha idea por aí en mente?
ou algo. O nivel. Vivaldi. É gratis, pero non é libre, non? Algo así. Sí, sí, sí. Ou incluso nos móviles. Entonces, un sistema operativo que é libre e tal, sí, pero no, depende, algunhas partes sí, outras no, verdad? A que O sí? caso de Android é super típico. Empezou sendo como a alternativa libre, ao principio vendíanse como eso, era Sí, a sí. diferenciación grande que tiñan con Apple. Pero bueno, pouco a pouco foron construindo cousas encima deso que non eran libres e ao final xa sabes moi ben se o que é libre e que non, e todas as cousas non son libres, outras sí. Entonces, eso hai que ter en conta, non? Sí. Logo tamén a privacidade é algo que tamén é, eu creo que é interesante. Que se conocen, ¿no? De software. Por exemplo, tiñan puertas traseiras, o típico da NSA que tiña puertas traseiras en Microsoft no seu momento. Ao final, se é libre, pois podes auditar que é o que de verdad está pasando por detrás. Incluso o proxecto este israelí de espionaxe, como se chama? Pegasus. Eso, Pegasus. Pegasus metíase por unha porta traseira nos móviles, a saber que, non? Entón, todo eso, se non é, xa, digamos, sendo software libre, custa auditar un proxecto, e se además non tes acceso ao código, pois ainda che custa moito máis, non? Entón, é moi complicado. Entón, dúda aquí é se nos podemos fiar, ¿no? Do que non é libre, ¿no? E logo hai cousas que son medio libres, ¿no? Por exemplo, o caso de Telegram, ¿no? Que venden que é libre, pero bueno, é libre o cliente, ¿no? O servidor, se non me equivoco, non sei se xa cambiou, non é libre. Entonces, podes ver o que fai no cliente no teu móvil, pero non podes saber que van esos datos e como se gardan e que pasa aí, nin podes volver a montarte tú o teu propio servidor de Telegram, ¿no? Cousa que non pasa con Matrix, por exemplo. Ou con Signal, se non me equivoco, que Signal creo que tamén te Signal. ofrece o servidor. Pero Signal é libre, sí. Vale. E agora, o que nos interesaba, non? Vimos a chapa. Futuro laboral. Ou presente, non? Vale. Iso é o que nos interesa aquí, para iso vimos aquí. Eu creo que a primeira pregunta é se algún de vos está xa traballando, facendo prácticas, xa entrou de alguna forma en na empresa, naide, ¿no? Non? Bueno, Estáis acabando a carreira máis ou menos, terceiro, cuarto, sí, maioría. cuarto factorial, todos estuvamos así. Bueno, eu non, porque eu antes había enxeñerías técnicas e tal, Era entón, quinto para factorial. pasar a cuarto, se viñas dunha enxeñería técnica, tiñas que ter todo acabado, se non pasaba, pero bueno, que era o mismo. Bueno, un pouco de todo, non? Temos por aquí. Ou hai así algúns de primeiro, igual que ainda non sabe, non. Entón, xa estamos empezando entonces a pensar no tema, no, de traballar e que ocios hai, non? Por aí. Seguro que xa vos sonan algunhas. Igual vos vai algunha empresa tamén a falar aquí, non? De cousas que ofrecen e eso, non? Vale. Bueno, que ocios hai? Vale. Cando nos paramos a pensar, ti queres ser de maior? Funcionario. Eu quero ser funcionario, non? Se meus pais dicían constantemente, ¿Verdad? estudia, faite funcionario, que como estás. Efectivamente. Bueno, esa é unha opción, non? Que está aí. Vale? Unha opción como outra calquera. Pasa que hai que pasar por unhas oposicións, vale? Se estás pensando nas oposicións dos corpos de informática, pois os que vimos de informática van nos resultar un coñazo porque hai que estudar moita legislación. Vale? Bueno, pero hai cousas interesantes, eu creo. Por exemplo, no INCIBE, en temas de ciberseguridade, teñen funcionarios que se dedican a temas de ciberseguridade co ministerio e con moitas cousas, asesoran a empresas. O sea que tamén hai opcións interesantes por aí. Sí, sí, eso. Ocios interesantes en todos. Nós non somos funcionarios. Non, efectivamente. Bueno, Eso desta empresa pequena cooperativa, pois é unha opción tamén que está por aí, non? Hai un montón de empresas, de feito, bueno, non me acordo dos números, pero que a maior parte de empresas do Estado español son pequenas empresas, ou incluso microempresas, non? Vale, entón eso é unha opción moi a ter en conta por aí, e a veces é unha opción que está moi ben, vale? E máis aínda, pois, igual se son cooperativas, non? Se nos queremos involucrar en ver como funciona unha empresa e tomar decisións en esa empresa, etc. Vale? Isto, por exemplo, bueno, Pablo deixou a min porque eu estuve nunha empresa que tiña unha filosofía así horizontal, vale, pequeniña, éramos 10, bueno, 9, 10, flutuou aquí. Esa era unha empresa moi pequeniña aquí na Coruña que se chama Icarto,
vale? E dedicábanse a temas de cooperación, vale? Enxeñería e cooperación, vale? Era unha empresa que saliu de Camiños, aquí do lado. E bueno, como hai esas empresas pequenas nas que hai traballo de informático, hai un montón, vale? Entón, pues, é unha opción que está aí. Sí, unha cousa creo que é guai das pequenas é que tamén podes tocar casi o que queires, ¿no? Porque ao final unha empresa de 10 personas, ahora toco isto, pero mañá vai me tocar facer outra cousa, é como máis flexibilidade, máis cercanía ca xente, xeral, eu creo. Correcto, sí. Eu, por exemplo, neste caso, eu entrei, o primeiro que me tocou facer, bueno, aparte de empezar a ver todo o que facían, etcétera, etcétera, estuve facendo, bueno, arreglando unhos bugs que había e facendo unhas novas funcionalidades de unha aplicación web e toquei un pouco de todo, tirando hacia frontend, aínda que se pode parecer raro, verdad? Porque eu o frontend suelo tocar con un pau así de 2 metros de largo, pero tocoume e non pasa nada, vale? Logo, tamén estou facendo tarefas de administración de sistemas e tamén estou facendo cousas tan variopintas como facer difusións de eventos, facer un podcast, non sei, Aquí é que publicar en WordPress, publicar artigos en WordPress, vamos, tamén te deixas liar para calquer cosa. sí, eso tamén é. Pero bueno, que quero dicir, nas empresas pequenas tocache un pouco de todo, non? E Bueno, logo, tes a alternativa de quedarte a investigar na universidade ou a docencia en xeral, por exemplo, no caso de Brais ahora mismo é profe. eu agora son profe, non na universidade, vale, son profesor de FP, desde hai 3 anos, non é tal. Bueno, é unha opción que está aí, vale? Hai moita falta de profesores de informática ou de tecnoloxía en xeral, así que é unha opción que está aí aberta para todo o mundo, vale? E isto tamén pode ser así, non? Tamén pode ser un profesor funcionario, vale? Non é o meu caso, vale? Eu son profesor no liceo, non sei se conoces o liceo que está aí en Mato Grande, vale? E logo esta creo Sí. que lle toca a Castro. Logo hai startups que se dedican a startups en xeral, é un concepto bastante aberto. E falo en concreto de produto, no? A idea é un pouco as empresas que fan produto que fan é desarrollan un produto, no? Hai un tipo que traballa en algo e ese algo véndese. Non podese vender un acceso, como falamos antes de automático en WordPress, no? Tú podes comprar a través da web, por exemplo, acceso a ese produto, no? Ou utilización dese produto. Normalmente, as startups o que fan é un produto. Eu, por exemplo, bueno, eu traballei, eu montei unha empresa, eu tuve unha startup que vendimos fai uns anos, e o que facíamos era xusto eso, ¿no? Desarrollábamos un produto, era un tema de, bueno, formularios para, bueno, logins e registro de usuario, un pouco eu creo que o guai que teñen estas empresas é que eu creo que en xeral suelen ter salarios máis competitivos, porque ao final desarrollas un produto, entonces non te podes vender tantas veces como faga falta, non? É moito máis fácil vender eso que vender consultoría, no que vendes pois horas por persona, non? É máis fácil de escalar ese tipo de negocios. E o que te olvidas, que se aprende un huevo aquí, non? Sí, bueno, eso xa non che digo. Se queres aprender é o sitio, non? Hai moitas startups en xeral, o sea, hai que buscalas, non? Normalmente son menos conocidas, normalmente o que tú ves cando sales da facultade non te miras para eles porque eles están ao seu rollo traballando, pero hai un porcentaxe grande de startups, hai unha web que se chama startup.gal, creo que se chama, que é a Asociación de Emprendedores de Galicia, e aí hai un mapa onde podeis buscar empresas, hai un montón, non son startups, pero aí podeis montar un ollo, aconsello, bueno, se salides a buscar traballo. Eso, aí aprendes un montón de cosas. Igual que emprendendo, ao final, bueno, despois que fixemos, máster que non faz de ninguna outra forma. Ten cousas moi boas, a nos alumnos moi ben, ten cousas malas, é duro, moi duro, pero bueno, si tes ganas, animarvos a emprender, e se necesitáis algo, deixen algo, non dudéis en escribir. É unha opción, de aprender é unha opción que por aquí non se leva moito, pero hai, Cada día máis, e cada día hai máis startups aquí que son referentes, porque aquí, o sea, aquí estamos falando de startups e parece unha tontería, pero aquí temos empresas como, eu que sei, Oposita Test, que xa son 70 personas, están aquí, fan test de oposicións, que seguro que mitad de vos non os conocéis, que son referentes a nivel español, temos a Barquibu, que fan seguros para animales, para mascotas, que tamén están facturando, sí, que están facturando unha auténtica animalada, son casi 100 personas traballando desde aquí, temos empresas como Denodo, ou empresas como... pero de nós xa ten algo máis de xa pero bueno, startup, que empezou así, vamos. pero empezou sendo un referente mundial. Sí, sí, sí. De facto. Creado por profesores desta facultad, feito. Vale. E logo,
Outra das opcións que hai por aí é o da apicultoría, non? Apicultoría, que igual tamén vos sona de ver esas empresas grandes que teñen un montón de xente, un montón de proxectos e o que fan é asignarte a un proxecto e traballas aí para ese proxecto, non? Sí, pode que non sea, o sea, poden ser empresas grandes ou pequenas tamén, pero ao final a consultoría é outro modelo de negocio, non? Produto fai un produto, vendes ese produto, consultoría o que fan é traballan para outras empresas para facerlles produtos, non? Por exemplo, eu traballei en Imatin, que tamén cando saín da carreira, foi onde estuve traballando, que moi contento, en aquela eu traballaba, facíamos un software para Inditex. Inditex contratábanos, entonces Imatia o que tiña 5 ou 6 personas, tiña un equipo de 6 personas, e desarrollábamos un software ad hoc para Inditex, coas necesidades que tiña Inditex. Entonces, constantemente, pues, pedían cambios, melloras, non? Entonces, ese negocio, claro, é un poquinho menos escalable, porque ao final es un cliente, se tú queres escalar, necesitas contratar máis xente para venderle a outro cliente. Necesitas escalar en canto a personas nun produto, non escalas tanto en canto a personas. Pero bueno, como empresas de consultoría aquí eu creo que en Galicia hai un montón. O sea, Bueno, a nivel de España eu penso Sí. que hai bastante. eu creo que tamén normalmente é un dos sitios interesantes para empezar, non é máis ou menos sinxelo, ou suele haber bastante traballo en xeral en consultoría. Sí, sí, sen dúda. E logo, despois tamén unha das cousas que a nós cando acabamos a carreira tal e cual, nos gustaría que nos falaran de este modelo, vale? Do que é unha cárnica, vale? Porque igual oíste esa palabra por aí, ou en foros ou en algo. Son a vos? Non? Bueno, pois unha Agora cárnica... as empresas xa son máis guais, como antes que eran menos guais. Bueno, pero eu sempre se oía, en plan, aí cando estabas pensando en, bueno, vou facer prácticas, non sei que, tal, oía a xente falar de cárnicas e preguntabas, que era iso? Unha cárnica, a versión 1.0, pois temos aí ganado que colle telo un tempo, logo lévalo para o matadoiro e logo lévalo para outro lado e véndese o produto final que é a carne, non? Vale? Entón, aquí esta persona, ese ganado, ese animal aí, neste proceso todo, moito non gana, que non, verdad? Mas ben perde vida, non? Perde solde. E os procesos do medio, pois, algo sí que acaban ganando a costa del, non? Vale? Ese é o modelo 1.0, non? E o modelo 4.0, pois é algo así, non? Temos aquí o becario, non vedes aquí unhas pintas de becario que non se terma, non? Xa ten uns anos. Xa becario destes, pero además destes becarios que eso, que xa non é un becario de Azoito. Logo, temos aquí unha persona que está facendo diagramitas e explicando e tal. E logo aquí temos a un que con estes gráficos típicos de finanzas, no? Economistas en plan, bueno, pues aquí o que nos interesa é cada vez vender máis e máis beneficios e tal e cual, non? E ao final desto, pues, temos os bancos, os financieros, tal, pues, que os inversores, vale? Entón, este é algo parecido, non? Estes ganan un huevo, estes ganan algo menos, estes algo menos, e este ao final gana pouco, non? Porque era un becario. Pues gana pouco e perde moito, non? Ao final perde as súas horas de vida aí, non? Vale? A cambio dun salario así máis ben putreciño, non? Entón, algo así como isto é o que se conoce como carne, non? No que ti te teñen aí e pos toda a tua vida, todo o teu traballo e ao final ganas pouco. E é unha pena porque en informática, pois, temos a sorte de que hai bastante traballo e de que se podemos evitar estas situacións, pois mellor, non? Sí, ao final unha cárnica ten por que ser un tipo de empresa en concreto, o sea, calquera empresa ao final podese disfrutar de podese intentar non parecer unha cárnica, pero non ser que cárnica, nada, como cárnica eu creo que máis que un tipo de empresa é unha serie de prácticas que tú faz como empresa contra os teus traballadores ou para aproveitarte pois, de algunhas cousas, non? Cousas como, por exemplo, falaba antes Brais, dos becarios, non? O sea, é super típico eso de entrar nunha empresa e encontrarte a mellor nun proxecto novo só hai un becario, non hai naide liderando o proxecto, hai un becario liderando o proxecto, pero isto, primeiro, é moi legal, non é? Porque tú como becario non podes liderar un proxecto, tú estás aprendendo, pues é obligatorio por lei que tienes que ter un senior no lado traballando contigo, pues isto é super típico, teño visto un montón de sitios. Sí, eso, típico, eso. Entramos ali, estamos 3 becarios e somos os 3 becarios os que quitamos o proxecto adiante. E iso non é a idea de unha beca ou dun contrato de formación ou deses cousas. Sí, a empresa mete un becario, cando ese becario se vai, entra outro becario, e ao final realmente hai que estar facendo o proxecto.
están facendo os becarios. Logo o tema das subcontratas, isto tamén é algo bastante típico nas empresas, bueno, non só nas empresas tecnolóxicas, noutros sectores tamén se fai bastante, pero aquí é bastante típico, ¿no? Que basicamente o que fan é que tú traballas nunha empresa e contrátante. O sea, sempre hai ao mellor dúas ou tres empresas por encima túa, entonces tú eres ao final o último, ¿no? Entonces hai tres empresas que están ganando os cartos, ao final estamos facendo un software para esta empresa, e polo medio hai varias empresas que subcontrataron a outras, entonces aquí abaixo cobrando 4 puntos. Creo que tamén é algo que pasa, Sí. bueno, non sei bastante, pero pasa no sector. Sí, pasa. E é interesante, pues, estar ao loro tamén de non caer niso, non? Ou de intentar non caerlo, non? Pues, é o que hai, pues, Ou que ao Vital. mellor saber que non é onde queremos estar toda a vida, ¿no? Ao mellor, pues, eu que sei, nestes primeiros traballos acabas facendo isto, pero chega un momento no que dices, hostia, pero non teño sentido estar facendo isto. hai circunstancias, pero bueno, hai que intentar evitarlo. Al final, con este estado de traballar en cliente, a veces chamanlle así, pero outras veces, básicamente, é unha cesión ilegal de traballadores. Son novos ese término? Non. Pois cesión ilegal de traballadores é que cando ti tes unha relación contractual con unha empresa, pero esa relación contractual quedase neso, non? Esa relación e ti non sabes non conoces a ningún compañero de traballo, non traballas con eles, estás ali en outro sitio que non é na empresa na que te contratou e esas cousas. As solucións que tomaron así, anos, contratados nunha empresa, por esta empresa, e nunca pisaron a oficina desta empresa, sempre estuveron traballando na oficina do cliente, po cliente, o seu xefe era o cliente, e traballaban nun equipo do cliente. Dicías, pues isto por que non me contrata o cliente? Isto é ilegal. Pois, o mismo, non? Mellor é algo que non nos importa estar un tempo, pero hai que pensar que o mellor non ten sentido estar facendo isto. Eu creo que é unha mala práctica que hai que Sí. intentar evitar no sector. Sí, sí. Hai bastante, a veces ten xustificación, igual é unha cousa temporal de vale, pero cando é así, de serie, de porque sí, vai ser así sempre, pois é algo que non é interesante. Ou, bueno, polo menos a mí, non? Pareceme que non é interesante, non? Verdad? Tampouco. É o lógico sería que te contratara o cliente xa directamente, punto. Vale. Logo, despois tamén hai outras veces isto hora de regalo, ¿sí? para o que nos contrata. Sí, sí. Bueno, non era algo tan así, senón era máis ben relacionado con horas extra. Eu unha vez fora facer unha entrevista de traballo para unha empresa, eu daquela xa estaba traballando, non? Pero bueno, estaba vendo que había por aí e facendo entrevistas. Entón, quedei con eles, pois, despois de que eu traballara a miña xornada laboral, porque dixen, bueno, eu non podo, tal, podemos quedar ás 7, non? Porque ás 7 xa estou fora do traballo, tal. Vale, pois sí, sin problema, vente, tal. Entón vou ali, e tal, contanche, vale, temos a entrevista, tal, e así acabando a entrevista, me estaba ensinando por ali así a oficina, tal, e enséñame, bueno, e sobre o horario, xa ves, son as 7, nós aquí xa non teríamos que estar traballando, pero mira, aquí estamos todos. Decíamos todo orgulloso, dicindo, estamos aquí. Estamos aquí un día, non pasa nada. Claro, sí. Estase ben. E eu quedei en plan, pues vale, pues moi bien, pues, Sí, chao. Quer decir, Eso non me convence eso, a min, por lo menos, vale? O sea, pode haber momentos puntuales nos que tes que fazer esas cousas, non? Pero le decíamos así como todo orgulloso, en plan, nós aquí votamos todo o día, porque sí, porque nos gusta. Non temos familia, ni vida. Había un post nun blog de algunha empresa, non recordo o nombre, pero era un post que, bueno, que o quitaron evidentemente porque se montou un cristo tremendo. Era algo así como, falaban maravillas, ¿no? De, pues, jolín, traballar unhas horas o fin de semana permíteche ter unha semana moito máis tranquila, de cousas así. Isto poñeron no blog oficial da empresa. Entonces dices, hostia, igual hai empresas que se lles vai un pouco das más historias. Sí. Entonces, Eu creo que había alguén, non me acordo como era a historia, porque o da hora Hora de regalo, para o cliente. O algo sí así. que me acordo que nos contara alguén, no, que traballaba nunha subcontrata de outra empresa. Entonces, esa subcontrata tiña unha política que tiñan unha hora de regalo todos os días para o seu cliente. Que iso era así, e punto. Entonces, Dices que traballar unha hora de máis, porque Claro. sí, gratis ao cliente. sí. Pois bueno, pois vale.
Logo, bueno, a ver, eu creo que isto tamén pasa menos. Quizás esta ben máis de outra época na que pues, levamos dando esta charla xa uns cuantos anos, pero bueno, supoño que seguirá pasando. Sí, Que ao final hai moitas empresas que che venden que fan movidas con tecnoloxías de vanguarda e que son leche, non sei que, logo a realidad por detrás a veces non é o que conta, non? Pues, a veces chegas ali, hai unha cava do ano catapún e tal, entón, o Strut 2, que é Strut unha 2. cousa que ni siquiera estudiamos nós na carreira e xa acabamos fai 10 anos que nos graduamos, Fai 10 este ano demais, creo, ou po ano que ven ou algo así, o sea, que dis? Cousas así que hai veces que non temos o último software porque nos mola ter a última sempre todo, non, verdad? Pero a veces pois non pode ser, non? Porque tens que ter as cousas estables e tal e cual, pero outra cousa era que eso cando eu traballaba unha empresa falaban de que, bueno, en tal non sei onde estaban con eso con os Strut 2, xa estaba obsoleto desde hai moito tempo. Non ten sentido. Mas é un problema de seguridade andar con esas cousas. Así que, Logo tamén hai sitios nos que che falan de programas de carreira, ¿no? Que non ten por que estar mal un programa de carreira como concepto. A idea é un pouco pues, que che definan, ¿no? O que tú vas a ter que aprender, como vas a evolucionar tú durante os teus anos traballando nunha empresa ou nesa empresa en concreto. O problema é que moitas veces ese plan de carreira primeiro non suele ir alineado co que tú queres, probablemente. Moitas veces bueno, ahora hai empresas e empresas, ¿no? Pero hai empresas que teñen uns plans de carreira enfocados totalmente en que tú empezas programando e chega un momento no que tú si queres evolucionar tens que deixar de programar, porque iso é de chusma. Chusma programa, tantos fan diagramas e fan outras movidas. Entón, o mellor eu quero seguir programando, ainda se non é programar, porque narices teño que cambiar e poñerme a facer outras cousas, no? A gestionar equipos ou a dirixir proxectos. Entón, a veces esos planes de carreira non son tan como un plan de carreira ou é algo que nos queiramos como profesionales, non? Planteémonos se realmente, cando estemos aí, queremos facer eso ou queremos facer outra cousa. que hai algúns sitios que xa veñen super definidos e, bueno, pues que aí isto non nos vai funcionar porque non temos rede. Igual sí, non te rede. Está o meu móvil aí non está conectado. Sí, pero desconecteime antes por este, pero sí me conecto agora. Estás? Está, sí, bien. Vale. E sobre estas cousas temos aquí un vídeo de pantomima full. A ver, o vídeo fala de Qué buenísimo. consultor, entón isto non ten por que ser consultor, pero é gracioso. Ponlo en grande, se podes. Podéis dar aguantar, que no amara, luego te puedes 50K. Me acabo de enviar un cartel por el rating de la empresa. Hoy es viernes, así que va a caer más por. Aunque luego el fin de me toca aplicar. Entre días súper arregladas, aquí te vuelves loco. O sea, yo me desconté. Me dije a un Sartre que me dijo mi jefe, mola el corte. Perdona que tengo una cola ahora. É un pouco unha exageración, ¿no? Pero Sí. bueno, hai como varios puntos aí que a veces identifican a este tipo de empresas. Claro. Eso. Non as consultorías en xeral, sino creo que hai moitas máis empresas que tamén son así. Sí, claro. Vamos, non sei se o virades ou non, pero bueno, que eso, non señades o último mono, non? Vale, facedevos valer que valemos moito, vale? Os informáticos valemos moito, bueno, eso. En xeral, as persoas preparadas valemos moito, non queremos que se nos aproveiten de nós, non? É para iso que podemos facer. Aí está, eso é, a clave, non? O que viñamos, non? O sea, eu creo que aquí, eu por lo menos cando fixen entrevistas de traballo, o 90% das miñas entrevistas de traballo foron de todo menos do que eu tiña do traballo como tal, non? Ao final acabas falando de son unha persona que gustanos moito meternos en fregados en xeral, entón ao final botei un montón de entrevistas de traballo falando dos fregados nos que facían cousas. Entón, cousas como participar en asociacións, non ten por que ser tecnoloxía, poden ser tamén ONGs, poden ser colaborar ca protectora de animais, poden ser en xeral facer cousas, no? Ir a montar eventos ou ir a eles simplemente, estar en charlas como esta, ir a hackathons, aproveitamos aí a publi cruzada do Hack UCC, que a volveremos a poñer, creo. Se non vos apuntasteis, apuntádevos. Tiñamos o hackathon da Quack FM porque pensábamos dar a charla antes do hackathon da Quack
pero al final Pero retrasou. igual hai outro hackathon de Quack. Sí. Fixemos un hackathon fai un par de semanas para colaborar nun proxecto que usan en Quack FM. Non sei se coñeceis Quack FM, a asociación que teñen a radio comunitaria. Usan un software aí que é software libre que se fixa nesta facultade como un TFG. Entón fixemos un hackathon para mellorar cousas en eso, e aí van as cousas xa en produción e probablemente se fagan outro hackathon. Se algún día os animais a participar, mola porque además posan algo en producción de verdade, que usan. Usan aquí e usan un par de radios máis. Todo isto. Sabemos o que é un hackathon? Alguén non sabe o que Máis é un ou menos. hackathon? Vale, pois non pasa nada. Hack? Sabes o que é un hacker? Máis ou menos. Unha persona que lle mola moito a tecnoloxía e se pon aí a horas e tal e aprende moito por el mismo e tal, vale? Non é unha persona, non é un ciberdelincuente, vale? É un maratón, sabedes o que é, non? Pois é un maratón de hackers. Hackathon. Bueno, mola moito, Despois sacamos a Jorge aquí que faga un pinche conto que fan no Jardín. Está ali. Claro, E bueno, logo tamén, por exemplo, cousas como representantes de alumnos, non? Tú eres representante de un alumnos. representante de alumnos desde o primeiro ano de carreira hasta uns cuantos, bueno, hasta pouco antes de marchar. Que solía discutir cos decanos. Sí, a min pilloume unha época na que se estaban ordenando os estatutos dos estudantes, onde os estudantes estábamos ganando dereitos que non había antes, non? Os estudiantes éramos nada e, bueno, participamos os estudantes en elaborar certas normas, non? Dereito a ter os exámenes en galego, en castelán, dereito a que se estás enfermo non sei que che repetiren o exame, bueno, cousas desas que non había, vale? Eso todo, pois, ves como se consiguen esas cousas, como se fan, vale? Vas ao reitorado, non sei que, tes uns textos ali de como se fan esos dereitos, que uns participan, fan enmendas, non sei que, tal, cosas desas. E co plan de estudos, o plan de estudos de Boloña tamén, na época na que fui representante, había uns debates aí, botamos uns cuantos anos, que non falamos deso mellor porque E que estamos en directo. estamos en directo e no. Bueno, que aprendese moito, en serio, iso. Porque aprendes moito como funcionan tamén as cousas, aprendes a participar e colaborar con xente, discutir, vale? Discutir no sentido bon da palabra, non? Iso é moi interesante tamén. Bueno, logo, liberar software, eso tamén é algo que, bueno, pues facemos software libre ou traballamos por empuxar o software libre, entonces isto é algo que eu creo que xa aporta tamén, ao final estás facendo currículum de alguna forma, non? Si tú, desde cousas tan tontas como as prácticas ou caralladas que faz na carreira, non? Ao final, si todo eso vas ordenando un poquinho, metes nun GitHub, nun GitLab, ou que sea, é algo público, non? Que logo podes incluso a xuntar o teu currículum cando mates, non? Iso non vas facer código maravilloso. Ao final, as prácticas da carreira son correctas. Pois son os que facemos muchas falladas aí tremendas. Xa nin as prácticas. Eu recordo no primeiro fin de carreira vexo ahora e digo, Dios, nun libro facía aí, xa. Eso iba co meu currículum. Hostia, ahora vexo, dá un pouco de vergüenza, pero da igual. Ao final, demostra moita máis curiosidade que tú teñas un proxecto liberado, que son que puxeras unha licencia, que explicaras algo do proxecto. Cada 90% da xente non vai. Claro, é que hai moita xente que ti cando vas a unha entrevista non sabes ensinar o que sabes facer. Sin embargo, ti cando tes algo subido aí dixes, que sei facer? Vale, pois pode entrar no meu GitHub ou no meu GitLab. E ainda que ao principio empezamos facendo cousas máis faciliñas e tal e cual, pois é algo que xa podes ensinar, non? Entón, mellor é iso que nada, non? Xa é algo máis que aportas ti. Sí, bueno, logo hai concursos relacionados con isto. Sí, sí. Bueno, en Gipul montamos un concurso todos os anos que estamos co CIXU, que é o Consorcio de Universidades as 3 universidades galegas. E a idea é un pouco que a xente non participe liberando o seu traballo de fin de carreira ou de fin de máster. Tes un traballo de fin de carreira ou de fin de máster, podes publicarlo con unha licencia libre e participar no concurso. Os premios son 1.500 euros o primeiro e 750 o segundo, o sea, son os premios xeitosiños. Mola, a cambio de pouca cousa, non? Ao final, liberar o software é pouco máis, porque 90% do que vas facer co teu proxecto, meterlo na biblioteca nun CD non sei se sigo facendo eso, pero antes era hasta en papel, creo. Sí, a ver, había que escribir a copia e tal, e logo en CD, levalo, sí, sí. Pero sí. Entón, bueno, animarvos a presentarvos, haberá concurso en setembro ou outubro do ano que ven, entón, se presentáis durante este curso académico, podemos presentar o seguinte concurso se presentáis o vosso proxecto. Eso, sí. Esto, si entrades nestas transparencias que están en línea e tal, aquí tedes un enlace para a convocatoria dese... Bueno, en realidad é un enlace a convocatoria do ano anterior porque ainda non saliu a deste ano, vale, deste curso académico. Podéis ver as bases, as que se horas... Suelen ser
iguales. Si, se vais traballando no proxecto podeis ir xa facendo cousas relacionadas con logo no Meetup poñeremos o enlace tamén ás diapositivas para que teñades a mão por se queréis, porque todas estas cousas teñen links que seguro que vos interesa. E isto mola, vale. Eu, por exemplo, o meu proxecto xa iba a liberar porque era a miña idea, pero que ao final ganei isto. Que máis que nada, Ainda das un viaxe, non? claro, por lo menos non perdes cartos, non? Eu tuve que comprar hardware porque fixen cousas con hardware e tal e cual, entonces, pues, bueno, está ben, non? Vale. Sí, e aí saliu, por exemplo, que falaba antes, ¿no? De Radioco, que é o proxecto que usan en Quack, foi un proxecto de fin de carreira dirixido nesta facultad, que foi software libre, participou no concurso, non estou seguro se ganou. Non me acordo. Eso que estuve no xurado ese Sí, ano, pues, esto. pero non me acordo. Pero bueno, que mola. Síguese usando, que é o máis bueno. E logo hai outros concursos, este ano non sei se o siguen facendo, pero na Universidade de Sevilla facían o concurso universitario de software libre. Así que era calquer persona de España en general podía presentarse. Non era tan guai, non tiña tanta pasta como estos, pero eu recordo que na miña época, bueno, nos últimos anos pagaban, creo que eran 200 euros ou algo así, pero logo pagaba o viaxe para ir a Sevilla. Eu fui a fase final, entón ibas ali a presentar o teu proxecto, é unha excusa para irte a Sevilla 3 días, estar por de cañas coa xente, botar unhas risas, molaba un montón, e conocías un montón de xente que molaba tamén, e non só xente, senón empresas, pero tiñan patrocinadores, entón que falabas ca xente, conocías, vamos, eu teño uns cuantos contactos cos que sigo falando, realmente, desde fai 10 anos. Entón, bueno, é un sitio que mola, son xente moi maja, así que tamén, se o volven a facer, apuntado. Hai outras formas de colaborar, vale? Estos son 3 programas de colaboración con software libre, ¿no? Te aportas o software libre, vale? O Trichi era para personas para fomentar a diversidade o sea, a participación de xente con diversidade na tecnoloxía, vale? Entón, si pertences a algún grupo infrarrepresentado na tecnoloxía, pois podes participar no Trichi. O Summer of Code é para, digamos, participar en un proxecto de software libre durante o verán, vale? E iso é pagado por Google e non me acordo cantos cartos eran, pero eran como $6.000 ou 4.000 e pico, igual, sí, por 2 meses de traballo. O Outreach de Genome, a comunidade de software libre que fan en torno ao escritor de Genome de Lin, igual vos sona ou igual usáis. E o Richie era, eu creo que tamén andaba por aí, tamén eran 3.000 ou 4.000 dólares, perdón, facíano creo que 2 veces o ano, se non recordo. Google Summer of Code só lo facían en Bravo. A idea é que a comunidade de software libre que teñen software de verdad, pues, que se usa en sitios, ¿no? Hai, por exemplo, Red Hat participa no Summer of Code, eles teñen donde proyectos son software libre, entonces eres, básicamente publicanos ahí, entonces tú puedes contribuir, es decir, contribuir a este proyecto, ¿no? Entonces puedes hacer pruebas, bueno, aplicar de alguna forma a eso, e ao final acabante pues, seleccionando uno para participar no espacio este. Mola porque che pagan, é un brao pagado, o Richie ten por ser un brao, faz currículum, traballas nun proxecto real que é software libre, e máis pode ser o teu TCC, nós temos un colega que usou contribución do Exam Code como traballo de fin de carreira, non sei, temos xente que acabou en Google despois de haber feito o Summer of Code, e temos personas, creo. Non sei se fora despois de facer o Google Summer of Code, pero un deles fijo e non me acordo, pero bueno. E además aparte aí aprendes moitísimo. Porque aprendes, vas a estar mano a mano con alguén desa comunidade ou desa empresa. Moitas comunidades o que teñen detrás é moitas empresas. Que Red Hat é unha empresa que detrás, bueno, agora xa é IBM, feito, se non me equivoco, IBM comprou Red Hat e Red Hat ten un proxecto software libre. Pues, ao final, se tú contribuyes de alguna forma a un proxecto de Red Hat, pues, a persona que te está evaluando, que vai estar contigo axudando, che tal, é unha persona que traballa en Red Hat. Se de verdade molas, o mellor hasta che ofrece un contrato, non? E que en diese un montón, quer dicir, hai moitísimas empresas aí detrás, vale? E esos son mentorizados, vale? Estes programas son mentorizados, entonces alguén aí botándovos unha man. Sí, mola moito. E logo está o Season of Dogs, que estos arriba son de programar, bueno, o Richie creo que tiña xa opcións, cousas de diseño tamén, e outras alternativas. Ao principio era só programación, pero agora ten outras alternativas. E o Season of Dogs é documentación, se non vos animáis a programar, se non vos importa traballar en documentación ou queréis traballar para mellorar a documentación de cousas, é o mesmo concepto, pero E despois temos problemas de bug bounty, vale? Isto é que
empresas ou proxectos de software pois teñen programas para que a xente lle escolla e lle solucione problemas que teñen, vale? Bugs de seguridade, entonces pagan por solucionalos, vale? Entonces é como unha especie de subasta, eu amaño chesto e pagasme 200 euros. Seña, vale, o que coincida, hai varios programas. Ves, isto non é un enlace porque destos hai un montón de programas, era difícil escoller un. Entón, pues queda aí como idea para que vos animedes a participar. Bueno, logo outro é, bueno, esta foto xa non se ve, pero somos, aquí hai varios de Gepul. Isto é un evento que vamos todos os anos. Este ano volvemos a ir, se colaboras con Gepul, se non recordo mal, non sei se sigue sendo así, que me corrixa a actual directiva, se colaborabas de alguna forma con Gepul, podías optar a que che pagara parte do viaxe a Gepul, non? Pois vamos todos os anos a Bruselas, a Fosden, que é o evento máis grande de software libre, o sea, 6.000 personas creo que hai como 30 tracks en paralelo, calquer tecnoloxía que iráis está ali. Bueno, mola ir a viaxes, non só porque é divertido, bueno, son risas, baste de cervezas, nun bar borrachos acabas conocendo a un fulano alemán que traballaba en Renfe que non sei moi ben como conocimos, verdad? Porque apareceu por aí. Sí, entón que nós estamos de cháchara ali, a xente vai disfrazada, vai con camisetas frikis, vai, o sea, así como bastante guai. Claro, ese fin de semana Bruselas está inundada de xente e a veces atopaste igual con xente pola rúa dun proxecto que che mola e dices, hombre, colaboras con eso? Sí, no, gustache, sí, no, tal. Falas con un montón de xente. De feito, hai un que fora con nós hai uns cuantos anos que coincidira por ali con outros de Vigo, non sei que, e estuveron falando tal e cual. Uns días despois tiña un correo falando que querían entrevistar para unha oferta de traballo. Sí, eu acordo que estábamos cenando, porque, non sei, como nos cruzamos cos de Vigo e quedamos para cenar, cenando estaba dicindo, joder, pero non tíos espabilado. O lunes vente a facemos unha entrevista. E hasta entrou a traballar ali, encontrou traballo na FOS, simplemente por estar aí charlando con unha persona rata. Bueno, logo pasou as entrevistas, pero ao final estar neste tipo de cousas genera oportunidades que non che genera non estando. Eu animo vos a ir. Eu recordo, por exemplo, acórdome, eu na miña primeira empresa traballaba en Imatia e logo queríame cambiar a outra empresa, que era unha empresa holandesa que tiña oficina aquí en Coruña. Entón, xusto estaba no proceso o sea, estaba facendo as entrevistas e tal, e polo medio foi un evento en Málaga, e ali resulta que no evento, pues, non sei, senteime nun sitio para cenar, ao lado do outro fulano, resulta que o fulano que se sentou ao meu lado era un influencer. Estos, non, de tecnoloxía, un tipo conocido, que conocía a todo Cristo, pero non o conocía de nada. Entón estamos de chachara non sei que, o fulano resulta que estuvo en Vigo non sei cantos anos, vamos de Galicia, non sei cuál. Total, que despois de tomar unhas cervezas ali, estábamos falando de fazer un hackathon, tal, pero ao día seguinte recordo que o fulano conocía a unha persona na empresa que eu estaba aplicando, e mandoulle un correo electrónico, e dixo, mira, este chaval, non sei como programa, non tiene ni idea, pero a toda a parte de espabilado, con ganas e tal, xa te. Pues un tipo random, que era un influencer que se sentou ao meu lado, por estar ali, comentou na empresa. Entón, bueno, pues animarvos a participar en que dices ese evento, dice calquer evento, ¿no? E na liña deso, aquí hai unha serie de eventos que hai, ou houbo, ou vai haber próximos ao entorno, ¿no? que nos conocemos, ¿no? Que son de software libre e nada. Que aquí somos un pouco estrictos. Sí. Cortamos no software libre, pero hai máis eventos que isto. Ese é o que vos falábamos da Ford, ¿no? Isto foi foi en setembro, ou foi o ano pasado xa? Sí. O de Xorg, sabedes? Sabedes cando foi o de Xorg? Pode ser. Sí, Foi o ano pasado, sí, non? porque yo Sí. Nada, eso foi un evento que se fixo alrededor do sistema gráfico. Viñeron un montón de programadores top de gráficos, non? Era unha movida super friki. O sea, viñan 100 personas ou 200 personas, non son moitas, que son a xente que desarrolla drivers gráficos para pues, todo o que hai por debaixo de Linux, ¿no? Al final, o sea, había 200 personas. Este ano foi creo que no Palesco, fai uns anos montápolo aquí na FIC. E polo medio estuvo no Google Plex, en sitios así, sabes? Na FIC e no Google Plex, son o siguiente. Que iba a decir eu? Que viñan esas 200 personas e dices, son 4 frikis. Bueno, si de repente hai unha bomba e rebenta o Palesco con esas 200 personas, acabaron os videoxogos. Eso. É a realidade. Porque cantas cousas non hai para Steam Deck de esto?
esta xente estaban ali os Estaban os desarrolladores desarrolladores. de Steam Deck. Eran Claro. 3 ou 4 fulanos, non eran máis. Claro. Entonces, bueno, mola porque estas son un pouco de nicho, pero hai cousas pues, que de verdad podes, se che gusta o que as tecnoloxías que hai por detrás, vas falar ca xente que de verdad sabe deso. E logo, por exemplo, o pensar os codes, igual que a Fosden, son máis como máis genéricos, hai moitas cousas. Este en Málaga, perdón, todos os anos, está bastante ben tamén. Está menos baixo nivel que pode ser o mellor aquí só. Sí, claro, eso era moi... Comentámoslo aí porque foi aquí, na facultade, en uns anos, pues, interesante. Pero hai cousas random aí dentro de entornos de escritorio, LibreOffice, as conferencias de Python, Este ano en Vigo. a Es Libre, que é tamén un evento xeral, e aquí de sistemas de información xeográfico tamén hai, bueno, pa gustos, hai un montón de eventos pa gustos, así que animadevos, Puxemos links de cousas de software libre, pero hai outros eventos que non son só software libre, entonces non están especificamente enfocados en software libre, aunque hai muchísimo software libre aí. Si queréis máis información, podéis buscar, ou se non preguntáis, ou mandáis un correo, e pasamos. Hai uns Excels por aí con todos os eventos que hai en España, e hai un montón deles. É un pouco de autobombo. Eso, sí. Hai un evento que se chama Atlantic Conf, que ainda non está 100% cerrado cando vai a ser, pero probablemente estaremos entre xuño e setembro, hai opcións. Xa o fixemos 2 veces aquí na FIC, a idea é que sea un pouco a conferencia de referencia en tecnoloxía aquí en Galicia. Na anterior edición fomos casi 500 personas, trouxeu xente super top, pero a maior parte relacionados de alguma forma con Galicia. No? Ao final o noso objetivo é enseñar as cousas que se fan en Galicia ou as cousas que os galegos que hai por aí adiante facendo cousas top. No? Recordo que había, por exemplo, unha rapaza que traballaba en, como se chama, en HBO, era product designer, lead product designer de HBO, na aplicación móvil de HBO. O sea, é a xente top que é daqui da Coruña. Como ela, pues había un montón de xente. E tamén intentamos meter xente de outros sectores. Non? É unha rapaza, por exemplo, que vai enseñarnos como fan en cardiología no Hospital de Santiago, toda a tecnoloxía que teñen por detrás, de os marcapasos e todas esas cousas. Non? Pues, bueno, hai charlas de todo tipo, charlas moi técnicas, charlas de diseño, hai, bueno, vai ser bastante variado. Hai charlas, hai talleres, hai open spaces, que son sentarnos a debatir sobre un tema en xeral, así que nada, animarvos a estar atentos a Atlantic Conf na web, pon unha data, pero ainda non está confirmado. Probablemente ser por aí. Así que animarvos a vir, e agora xa que está Jorge, ven aquí en Fire Pitch. Eso. En todo isto, nos eventos, aparte de ir como asistente, tamén se pode ir como voluntario a botar un cable, que se aprende moito de como se fan estas cousas. Moi interesante. Claro, a gastos pagos, non? De manutención. Por suposto. Despois optades a ir a Fosden. Por exemplo, Miguel, xa estiveches unha vez na Fosden. Este ano repetiremos, agora en febreiro. E Iago tamén, non? Empezou a botar unha man na organización do JQDC. E bueno, un pouco por tamén comentar sobre o que falaron antes, non? De opcións de atopar traballo. Eu ainda recordo que eu cambiei de empresa fai menos dun ano, que foi a entrevista fixena unha semana despois do JQDC, e a miña entrevista, como dixete ti, foi falar do que foi para min organizar o JQDC e o que foi que tiven que programar, pois, os que estivechedes, algún estivo no JQDC, pois, unha carga que sona. E estivechedes a aplicación coas que escaneábamos os QRs, fixena 15 días antes a correr, sin dormir, durante 4 días, eu fiz un propio hackathon, para preparar a aplicación esa de escanear os QRs, pois eso enseñei na entrevista de traballo en empresa na que traballo agora. Eso foi o meu currículum para entrar na empresa na que estou agora. O sea que participar, vir, botar unha man, necesitamos xente que veña a botar unha man para organizar os seguintes e outros eventos que organizamos. Incluso, pois, por exemplo, Miguel aí está aprendendo a emitir en Twitch, utilizar unha capturadora, facer todas estas cousas que se van aprendendo sirven de cara ao mundo laboral. E despois, Que facéis o JQDC? no hackathon, bueno, antes algúns tiñades dúbidas do que é un hackathon. Pois como definiu Brais moi ben, é unha mestura entre hack e maratón. Hackear é simplemente xuntarse a programar, a cacharrear co ordenador, a conseguir facer algo. Conseguir solucionar algo que non funcione ou facer un produto que vos axude en algunha cousa que faga falta. Bueno, como orientamos nos no JQDC, veñen unhas empresas, propoñen uns retos, e despois vos tedes o fin de semana inteiro aquí na Facultade de Informática, que tedes pois todo incluído, comida,
tedes ata duchas e todo para estar por aquí, para estar dende viernes ata domingo programando, e despois o domingo presentades os proxectos que fabrades. Por exemplo, ano pasado había un reto que era facer unha aplicación de viaxes, outro que era para facer uns formularios dinámicos, hai un pouco de todo tipo, non? Retos máis para principiantes, retos máis avanzados, pasar o fin de semana a pasalo ben, aprender e traballar con tecnoloxías reais que as empresas os propoñen retos con tecnoloxías reais que utilizan, esas empresas veñen a buscar xente para contratar, hai moita xente, o ano pasado creo que contrataron unas 15 personas das que participaron, e é unha oportunidade moi grande para entrar no mundo laboral ou para aprender o que hai que facer, o que se fai no mundo laboral. Ademais, as empresas traen empleados a explicar os retos e a botarnos unha man. Están aquí o fin de semana, pasan aquí, entonces tedes dúbidas, non sabedes facer algo, propios empleados de aí, que despois o mellor son os que os fan unha entrevista se estades aplicando para esa empresa e xa os poñen coñecer. Por lo cal, creo que é unha oportunidade moi grande se ainda non estades traballando. Muy bien. Gracias, Jorge. Sí, pues es animaros porque o que dice Jorge, esas personas son as que vos van a entrevistar, se están todo o fin de semana con vos, pues a mí xa estáis entrevistados, ou casi entrevistados. Vale, logo comunidades. Sí, vale. Non sei se sabedes, pero temos esta barbaridade de comunidades aquí. Eu creo que algunha máis, pero Pode ser. polo menos estas. Bueno, se non están probablemente aquí englobadas, teñen, vale, porque esta é unha metacomunidade. Vale. Entón, bueno, isto que ven sendo? Bueno, pues, vedes aí tamén está Gepul, Bricolabs, vale, hai unhas que son asociacións, vale, hai outras cousas que simplemente somos un grupo de xente que nos xuntamos alrededor de algo, vale, por exemplo, Paz en Coruña, ou Paz en Coruña tamén, e temos charlas, ou simplemente a veces quedamos, simplemente para comentar e falar, e, bueno, pois eu quería aprender non sei que cousa, pois eu hai 2 anos que fixen un curso de non sei que, tal e cual, e mira, podes tirar por aquí e por ali e tal. Entón falas, e falando así, aprendes un montón, conoces xente, e vamos, e pásalo moi ben. No, logo hai charlas, hai a xente cacharrea, por exemplo, en Bricolabs fan hardware. Tú tes ali un espacio onde podes ir a cacharrear, teñen impresoras 3D, teñen cortadoras láser, hai un montón de cacharrada, e se necesitas facer algo con hardware é un sitio maravilloso. Ya. Bueno, logo tamén algunhas, por exemplo, en Python, ten o nombre de Python, pero facei de todo menos Python. Sí. O sea, algo de Python hai, Algo de Python sempre hai por aí, pero sí, pensámonos sempre para... animarnos a participar en elas, ainda que digas, Python, non son de JavaScript. Bueno, da igual, seguro que hai charlas de JavaScript en Python. Moitas. Non tanto, ves, igual máis ben van para aquí, Porque porque tamén é unha comunidade que se reúne unha vez ao mes sempre e fan cousas alrededor de tecnoloxías web, pero, bueno, que hai hoxe que non teña algo de tecnoloxía web, non? sí, así que animarvos a participar nestas cousas e logo, pois eso, tamén hai cousas variadas. En Enxeñeros Sin Fronteiras, se non recordo mal, é onde teñen o laboratorio de reciclaxe. Basicamente dedícanse tamén a coller ordenadores antigos e poñerlos a funcionar e logo donalos a... Sí. E, bueno, hai de todo tipo, non? Botai un ollo, hai meetups, isto ten links, logo subímolo. Na web de Coruña Tech, se non hai links, Sí que hai, por lo menos Algo ten que ver. as contas de Twitter Sí. ou as meetups ou eso hai. bueno, podéis estar atentos a eso, hai un Slack en Coruña Tech, ainda que últimamente está un pouco paradiño, pero bueno, seguiros en Twitter e nas redes, por se vos interesa. Animarvos a participar e tamén algún día a dar unha charla. Non só participar e ir ver. Que parece que non, pero é algo que tamén aporta un montón. Apréndese moito dando charlas, vale? Porque tens que preparar algo, entón xa que o preparas, pois das a charla, non? E aprendes e axudas a difundir o coñecemento, vale? Faz marca personal. Parece unha tontería, pero eu tamén é algo que iba no currículum. Efectivamente, no meu tamén. De feito, o meu traballo anterior non o tuve en si non chega a ser por nada desto. Sí, o sea, en xeral, como consellos, no? Primeiro é non deixar de soñar e aprender. Sí, sí. Iso é unha cuña miña, porque me gusta moito Pessoa, non sei se conoces, é un escritor portugués, el ten unha frase que di nunca pretendir ser senón un soñador, vale? Eso está moi ben. Que hai que sempre soñar co que se quere, a donde queremos ir, porque senón estamos perdidos. Sí, non ter zona de confort, no? A mellor o teu primeiro traballo non é o traballo máis maravilloso do mundo, non é exactamente o que queres facer, eu, polo menos, cando empecé a traballar,
eu empecé full stack, e vale, está guai, me tocaba moitas cousas, pero non me gustaba, me gustaba o front, me gustaba máis a parte de diseño, me gustaba máis ese tipo de cousas, non? Entón, cando tuve a oportunidade, pues, cambiei de rol, cambiei de empresa e acabei facendo algo que de verdade me gusta, non? Entón, animarvos un pouco a eso, porque eu creo que tamén noutros sectores, ao mellor non tes esa posibilidade, non? Porque non hai traballo, ou están mal pagados, ou é complicado cambiarse, pero eu creo que neste sector os traballos están bastante ben pagados e hai moitas opcións, non? En xeral, sobre todo, ao mellor nos primeiros traballos é máis complicado ter opcións, pero unha vez colles anos, 2, 3 anos de experiencia, hai bastante traballo. Non creo que cambie a corto plazo moito isto, espero. Vamos ver así. Pues, bueno, animarvos un pouco a esa, a metervos en fregados, desde dar charlas hasta ir a eventos, hasta colaborar en ONGs. Eu contratei xente, eu cando contrataba xente, cheganche currículum, cheganche 30 currículums, pues tú pensas no currículum, se o currículum só ten estudio na universidade, vale, moi guai, moi ben, pero como os outros 30, non? Teño un 7, un 8 e outro un 6, e que máis dá? No fin, a mí é que me dá igual, sí, a diferencia entre, de feito, a miña media, creo que era 6 ou 5 e pico, o sea, menos. Non contrataría a nadie se fixera esa selección. Ao final, que te fijas noutras cousas, non? Fíjate que é unha persona curiosa, que é unha persona que vai a cousas, que dá charlas, que é unha persona que colabora nunha ONG, que fai outras cousas, pois iso demostra unha curiosidade que non ten o 90% da xente. O 90% da xente vai ser un currículum estándar. Ou eu acabei a carreira en 5 anos. Eu en 7. Pero que fixeche? Pero que fixe todo isto tamén. Interesante. Non é que me estou enrascando a barriga, non? Estou facendo todo isto. Sí, porque además colles uns skills diferentes, ¿no? Que ao mellor tes, que non colles cando estás simplemente estudiando e xa está. Que des charlas en público, colles uns skills en comunicación, en relación coa xente, que ao mellor non tes cando simplemente estás ao teu rollo, ¿no? É como eso todo, se montas unha conferencia, realizas unha conferencia, colles uns skills de organización de equipo, de coller a xente, de poñer onde está, de planificación, parece unha tontería, pero ao final aporta un montón, aportache un montón como profesional tamén. Tratar con clientes. E logo é que eso, eu recordo que cando empezamos a montar, o sea, a nos liarnos para entrar en GPU despois dunha conferencia, que eu creo que é como entra casi todo o mundo. Sí, nunha academy. Hai unha Nunha conferencia, academy. e vas de voluntario así medio de tal, porque tes un GPU, e logo dicen, chega agora directivo. Entramos así, claro, cando entramos en GPU, a nos molaban cousas que eu non estudiábamos na carreira. A mí gustaba JavaScript, non sei que máis cousas. Primeiro ano, basicamente, o que fixamos foi, que nos gusta? Vale, pois que empresas hai en Coruña que poden dar charlas sobre esas cousas? Contactámonos e liámonos para que vinieran a dar charlas sobre eso e aprender nós do que nos queríamos aprender. De paso, pois viña a xente. E aí foi como naceron os Gepul Labs. Que mola deso? Que a persona que contactas, un programador probablemente, ou depende do tipo de charla que tú cobras, se son empresas pequenas, o mellor hasta o fundador da empresa, porque aquí tenemos fundadores dun montón de empresas pequenas, startups, consultorías de Coruña e de fora. Ao final é un contacto que tes, é unha persona coa que se faz un evento mellor na facultad, logo hai tomar unhas cervezas, non, pero nós algúns fixemos no centro, logo íbamos tomar unhas cañas con eles, estábamos de cháchara, e ao final conocías unha persona interesante, non? Logo se montas unha conferencia, citas, por exemplo, patrocinadores. Quen patrocina estes eventos? As empresas de tecnoloxía. Con que persona tens que falar nesas empresas? Co de recursos humanos, ou con de recursos humanos. Se a persona que che vai a filtrar o currículum cando mandes o currículum, non? Se xa te conoce, xa sabe como traballas, xa sabe como dais cousas guais, pois, e bueno, quedaste co contacto. Ao final nós temos un montón de contactos aí de gente que traballa con recursos humanos, non? É o inglés. E a partir diso, o inglés. Iso non falamos nada, pero... Non falamos nada, pero o inglés, bueno, pues está en idiomas aí tamén en paréntesis porque non todo é inglés, non? Vale? Pero o inglés é moi importante. Eu non sei ti, pero eu a gran maior parte das búsquedas que fago en internet son en inglés ao final. Cando busco cousas, tamén eu cando estou dando unha clase e tal, e bueno, como faríades non sei que cousa tal? Non sei, pues buscamos, non? Eu busco en inglés, eu sempre lles digo, eu busco en inglés cousas técnicas. Ao final atopas moito máis e ao final tamén che abre unhas oportunidades que non tes aquí, ao mellor. Porque ao final, eu, por exemplo, ahora mesmo nos traballamos con unha empresa americana, desde aquí. O salario que tú podes ter por unha empresa estadounidense desde aquí, pois non se parece nada que podes ter con unha empresa de aquí cerca. Entón, simplemente por saber inglés, abreche moitas máis oportunidades. Podes aplicar a traballos en Alemania, en Italia ou Francia sin ter que moverte aquí. Casos. Entón, bueno, pues animarvos a eso, non? E tamén se traballáis nunha empresa teis moito máis valor para eles, non? Eu recordo, cando contratamos, cando tiñamos a startup, costábanos un montón. O sea, os programadores non era imprescindible
é moi valioso, pero non é imprescindible. Pero outros roles, pues damos un montón da xente que supera falar inglés, non falar, simplemente ter un debate sencillo, sin complicacións. Moi pouca xente fala decentemente inglés, non ben, eu falo inglés como ocupo. Rollo de aprender o sea, ser capaz de defenderte nunha conversación. Entenderte, facerte Sí. entender e entender a outra persona. Entonces, animarvos bueno, a pensar no inglés desde o punto de vista de, pues, se pode facer un Erasmus, é unha cousa interesante, ao mellor se fodes facer viajes tamén é interesante, ir a eventos internacionales, é unha forma de empezar a poñer o oído cousas de inglés, ver charlas, Ou incluso estar, eu, por exemplo, ano pasado na Fosden foi a primeira vez que fun, estuve detrás dun stand, vale, estuve detrás do stand de KDE explicándolle a xente o que era KDE, en inglés, claro, bueno, en inglés ou se algún che viña xa lle escoitabas o acento que che metía tal e cual e che puña así cara de en plan non che estou entendendo moi ben en inglés, pero entón xa falabas en español ou en portugués ou no que fose, non? Incluso en ruso, tamén falei con... Vale. Entonces, sí. Estou a ruso tamén. E agora holandés tamén estou, xa hai un ano. Entón, claro, esas cousas, pois, mola, porque ti ao final traballa a cabeza e conoce xente, igual unha persona, ostras, este tipo que me empezou a falar en non sei que, pois quedase igual coa túa cara, despois cruzaste con ele e resulta que é o CEO de non sei donde, ou traballa non sei que empresa que tal e cual, é unha persona interesante igual para conocer, non? Entón, pois, bueno, eso está moi ben, non? E relacionado con eso, os Erasmus tamén. Non sei se alguén foi de Erasmus por aquí. Sí. Vale. Eu non fui de Erasmus de estudante. Eu tampouco. Unha putada. Pero agora estou nun proxecto de Erasmus como profesor. E mola. É unha cousa. Ide de Erasmus, facedeme caso. Ide de Erasmus. Que é unha experiencia impresionante, verdad? A que sí? Ide de Erasmus. Non fagades como fixen eu. Que non fun e iso. E logo en xeral tamén usar software libre e facer software libre, non? Porque ao final facer, primeiro, que é positivo para a sociedade en xeral, e segundo, que tamén pongo o seu currículum, ao final demostra pues, unha inquietud que ao mellor ten o 90% da xente, non? Ao final usa esas cousas por defecto, que usa todo o mundo, simplemente porque eres un friki que ao mellor está usando unha movida software libre que é rara, xa alguén dice, hostia, por que usas eso? Cuéntame máis. A veces igual tamén te peleas máis con algo ou aprendes máis, porque o software libre sirvenos para aprender, non? Porque temos o código. Como aprendemos a programar? Programando, pero antes de programar tamén hai que saber ler código, non? Entonces, se non temos o software libre non podemos ler o código. Entonces, software libre. Deixamos vos o Telegram de Gpool tamén hai no link, pero bueno, o Telegram de Gpool nas outras comunidades tech tamén hai Telegrams, non me acordo mal en Python, Telegram, en Sarri tamén hai Telegram. Hai Telegram, Coruña igual de FAO tamén, PHP Coruña tamén, en WordPress creo que tamén. Vai encher o Telegram de spam. Bueno, Pero bueno, animarvos a metervos en esos grupos porque a veces hai conversacións interesantes, a veces non. O sea, hai moito spam, pero sempre hai xente interesante nesas cousas, non? E sempre aprendes cousas guais. Creo que pouco máis. sí. Gracias. Non sei se teis alguna pregunta, O comentario. Ou crítica. por favor. O que seña. É todo benvido. Ustedes tienen unha pregunta, aproveitade que tedes aquí. Bueno, tamén nos podes falar Sí. por redes sociales, por Telegram, por tal. Sí, aquí están os tweets. Están os tweets. Isto ten un ano xa, pero igual podemos actualizala cando subamos Sí. Si seguir en ese pool están etiquetados. Está el departamento de desocupados. Como Telegram de Públicos Unidos. Están na foto da página web. Preguntades rapidamente.